Son Julia Vilariño, son sombrereira artesanal, vivo en Pontedeume e me dedico, desde uns anos, a facer sombreiros e pezas para a cabeza. Eu cheguei a este oficio por casualidades da vida, realmente fixen unha formación porque tiña unha tenda de unha mercería con complementos e tal, e enamoreime completamente do oficio. Foi como un antes e un despois, unha catarsis total nesa fin de semana, foi cando decidín que por que non intentalo e poñer o meu graiño de area ao oficio, a conservación do oficio. Cada sombreiro é un reto, realmente cada sombreiro é un reto. Ás veces xa veñen encargos como con unha idea dada, entón tens que seguir un pouco esas ideas que te dan ou esas cosas que te dan, entón xa vas cun diseño máis ou menos feito, xa presentas a proposta, xa traballas pois os materiais en función do que te piden. E despois o máis interesante cando podes facer o que a ti te apetece. Entón aí sí que é un pouco tirar de inspiración, tirar no meu caso moito do folclore de Galicia, intentar como podo meter nun sombreiro pois algún guiño a elexir materiais que crees que te encaixan e despois poñerte o que sería o traballo do taller, que moitas veces nese proceso pois van cambiando tamén as ideas, non sempre os materiais fan o que ti queires que fan, entón a veces hai que adaptarse un pouco ao que o material te vai pedindo. Pois o tempo que me leva a facer cada peza depende un pouco do material que estemos a utilizar, pero se facemos así unha media, podríamos falar de entre 4 e 7 días, porque realmente eu fago o proceso completo, eu compro o material sen aprestos e sen nada, eu preparo os aprestos, eu boto o material, eso tamén ten o seu tempo de estar no mejunje metido, de que eso chegue ben o dentro, entón os feltros levan un pouco máis, as fibras naturais levan menos, pero se facemos unha media serían entre unos 3, 4 e 7 días en pezas que son un pouco máis complicadas. Pois o que máis me gusta do meu traballo é que sempre hai que estar aprendendo. Eu penso que por eso non é un traballo monótono, é un traballo de que sempre tes que estar investigando novos materiais, novas técnicas, é difícil controlarlas todas, entón sempre tes que estar innovando. A mí gustame sempre estarme apuntando a cursillos, miña filla me di, sempre estás aprendendo. É verdade, porque me chora, estou aprendendo de bordado aire, por exemplo, con Celtia, que me encanta. Logo vou a un curso de cestería, vou a tal, porque me parece que todo suma un montón. Para mí estar entre a artesanía de Galicia, por un lado é un privilexio, realmente. Fixome sempre moitísima ilusión cando me colleron, porque me parece que é un respaldo moi importante para os artesáns. Ao final estamos solos, non tes quen che diga así a túa nai, para a túa nai sempre está todo precioso e maravilloso. Pero ter unha entidade, non, que realmente tes aí atrás apoiándote, que levas unha etiqueta é como un sello de calidade realmente, non? Entón para nós sí que é importante ter ese apoio detrás. Despois poder ir a feiras que organizan como Gollón de Mimo, onde nos coidan un montón, entón realmente para mí sí que é un privilexio, estou supercontenta.